optimista y esperanzadora. Do Estudio 34, onde están colgadas as fotos monocromáticas de Santiago Barreiros, achegámonos agora ás exposicións do Ateneo Ourensán. Xosé Lois Vázquez, Che, traslada o obxectivo e a cámara ás súas inquedanzas artísticas. A mostra que presenta estes días é froito dunha investigación sobre formas e contrastes, unha investigación fonda e permanente. Neste caso, o traballo está no propio estudio fotográfico, en medio de obxectos de grande familiaridade para todos, aunque misturados en composicións inéditas. Ás veces, eses orixinais conxuntos de formas son plasmados directamente na placa química. Noutros casos, pasan primeiro pola transparencia da diapositiva para chegar despois ao papel de prata. O resultado caracterízase sempre pola riqueza cromática. En esta exposición recóllense tres preocupacións fundamentais no meu traballo artístico. Cuáles son, en principio? Recoller obxectos de tipo cotidián, é dicir, ovos, pementos, tomates, trilladores de pan, etc., coa que intento tomar obxectos moi banales, indicar ou desmitificar mellor a imaxen do fotógrafo supercargado e supertecnificado e super, en fin, complicado, non? Por lo tanto, que a fotografía, en cuanto a composición, está ao alcance de calqueira. Segundo, isto non quita que por contradición radical rehúse utilizar medios sofisticados como pode ser o ordenador, crear imágenes de ordenador, que hoxendía tamén é certo que está ao alcance de calqueira poderlo facer, non? En terceiro lugar, e esta é quizás a fundamental, o que máis me preocupa é a búsqueda formal ou experimentar novas formas de expresión, novos materiais, e sobre todo rescatar o color, non? Que como se pode apreciar na exposición, quizás seña a nota dominante, o color e o grafismo, non? E chegamos xa ao final deste percorrido por algunhas exposicións, quizáis as máis significativas deste outono fotográfico ourensán. No Museo Arqueolóxico Provincial, onde hai poucos meses unha exposición sobre o prehistoriador Cuevillas adiantábanos unha parte do seu traballo fotográfico, Xaquín Lourenzo ofrécenos unha mostra da súa abondosa colección. Estas fotografías serviron de elemento de auxilio no traballo de investigación arqueolóxica realizado por Xocas nos últimos 60 anos. Son fotografías feitas nas miñas investigacións arqueolóxicas e etnográficas, feitas pois en realidad en todos os rincóns de Galicia. Eu patei toda Galicia, fun ás zonas de montaña, ás zonas de val, ás zonas da costa, e como en todas elas encontraba material para o meu traballo, claro, facías inevitables fotografías, e así reuní unha cantidad enorme delas, e delas escolleron aquí unhas cuantas que teñen, en fin, que son menos ruís, con elas organizaron isto, de maneira que hai moita xente posiblemente que non ten nin idea de moitos dos sitios que aparecen nestas fotografías, e para moita xente é posible que sean verdadeiros descubrimentos. De cando ven a súa afección pola fotografía? Pois mire usted, alá polo ano 26 ou 27 foi cando empecé precisamente con esa máquina pequeniña que hai aí, que me había regalado o fillo de un gran fotógrafo que houve en Ourense, de Pacheco. Habíame regalado e con ele empecé eu a traballar, a facer fotos. As imaxes captadas por quen ten de si mesmo a consideración de fotógrafo afeccionado deben ser contempladas desde a súa utilidade científica. Son así elementos de valor no estudio da historia anterior á nosa historia. O traballo fotográfico de Xaquín Lourenzo está lonxe de calqueira pretenciosidade artística. Baséase soamente na busca da estética natural da arte. O autor permítenos deste xeito albiscar o reigaño do traballo mariñeiro, agrícola ou artesanal. A exposición serve para coñecer un pouco máis Galicia a través do ollo dun home que, a pesares da súa avanzada idade, non deixa de exercitar o patriotismo. Ben, fermosa esta exposición que nos ofreceu Alberto Fernández dende Ourense, na que están fotógrafos e artistas tan importantes como Xocas, como Che e como Barreiro. E, bueno, nos está...